Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio, na Televisión Municipal de Cerceda, que a información. Hoxe luns, día 11 do mes de maio, imos a falarlles de que abriu hoxe o plazo para excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna de Pontevedra. Tamén falaremos que xa está completa a excursión a Sevilla e a Cádiz, que será no mes de outubro, e que xa se superan os 600 anotados para a festa social da terceira idade. Recordamos como, o mellorito aínda, falaremos do que haberás esta fin de semana que ven, como é a carreira de obstáculos Poseidon Race. Será este sábado que ven, día 16 de maio, e xa superan tamén os 800 inscritos. E recordaremos como foi esta pasada fin de semana a carreira os 11 das vías, con 780 participantes, e foi todo un éxito da organización, a pesar de que o tempo quixo impedir que se fixera o ben que se fixo. Deso falaremos, como da renovación da praza nos cursiños de natación, que está aberto agora o plazo, do DNI, que se pode renovar en Cerceda a principios do mes que ven, e tamén falaremos de festas, as festas de Encrobas e as festas do Espírito Santo na Silva, que serán tamén neste mes. Por último, tamén lles falaremos das axudas á natalidade que se poden solucionar, e nos deportes repasaremos o calendario deportivo, os resultados da fin de semana. Hoxe destacaremos o equipo infantil que conseguiu un brillante ascenso á segunda categoría Galicia, a segunda categoría de fútbol infantil, coa súa victoria nesta fin de semana. Pecharemos co tempo. As previsións para a xornada de mañán son de que seguiremos con tempo revolto. Comezamos a crónica da xornada falándolles da excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna en Pontevedra. Vai a ser o domingo 7 do vindeiro mes de xuño, cando o Concello de Cerceda organiza unha excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con un xantar previo. O precio é de 35 euros e o prazo abre hoxe. A saída será a 1 da tarde, o xantar será no restaurante Los Robles en Santiago, ás 2:30, e logo ás 4:30 saída cara a Pontevedra a discoteca La Luna ata ás 12 da noite para regresar despois ao Concello. As inscricións, lembren, abriron hoxe luns día 11 e vai a estar aberto ata que remate esta semana. Poden inscribirse a través de un formulario que atoparán na páxina web municipal ou de xeito presencial, achegándose a Casa do Concello pola mañán á terceira planta nas oficinas de servicios sociais. Se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. Outra excursión que xa está chea, a excursión a Sevilla e a Cádiz, que vai a ser no mes de outubro, xa ten os anotados, os 55 anotados cheos, é dicir, abriu o plazo a semana pasada, en apenas semana e media, 2 semanas, se encheu tamén esta excursión a Sevilla e Cádiz, que organiza o Departamento de Benestar do Concello, e que será do día 16 ao día 20 de outubro. Van a visitar a cidade de Sevilla, a cidade de Cádiz, ademais de Chipiona, o Rocío, e van a estar con pensión completa no Hotel Senator Spa, e decir que o precio era de 700 euros, e calquera que teña algunha dúbida aínda pode chamar ao teléfono de servicios sociais, o 981 68 60 68, pero a noticia está aí, esta excursión xa está completa. E aínda se sigue anotando a bo ritmo a xente para a festa social da terceira idade, que xa supera as 600 persoas anotadas. Se poden seguir anotando para a festa social dos maiores, que será o día 23 deste mes de maio na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro ás 2 da tarde. Apenas quedan 2 fins de semana xa para esta gran celebración. Un gran xantar popular, principalmente con un menú tamén amplo, e música e sorpresas. Todo elo de xeito gratuito, patrocinado polo Concello de Cerceda para homenaxear os maiores. As inscricións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, ou poden inscribirse por teléfono, marcando 981 68 60 68.
Temos unha cita importante esta fin de semana que ven, como é a carreira de obstáculos a Poseidon Race. Será este sábado 16 de maio e xa tamén supera os 800 inscritos. A Poseidon Race de Cerceda, que celebra a súa quinta edición, será este sábado 16 de maio. Lembren que é unha das grandes citas deportivas da primavera en Galicia e xa ten máis de 800 apuntados, un novo éxito para a OCR Cerceda que dirixe Álvaro Sánchez. A entidade organizadora, OCR Cerceda, xa confirma que haberá atletas deportistas de élite, os mellores de España e de outros puntos de todo o mundo, de Europa, América, etc. As categorías son élite, starter, popular e parellas. As inscripcións na web ccnorte.com, aí poden inscribirse, e lembren que a Poseidon Race está considerada como unha das carreiras máis importantes a nivel nacional e europeo, con maior número de probas a superar, 70 obstáculos, destacando a gran participación na categoría competitiva, na categoría élite, con varios dos nomes destacados de nivel nacional e tamén de nivel europeo. Todo elo para este próximo sábado coa colaboración do Concello da Diputación Coruñesa. Este pasado sábado tamén tivo outra das probas importantes por participación e tamén por organización, como é os 11 das vías, que organizou o Concello de Cerceda con éxito, donde superou, batiu todo un récord a 700 persoas, 780 anotados nada máis e nada menos, que en este caso puderon disfrutar da xornada, a pesar de que o tempo quiso pois impedir que se fixera con normalidade. Ao final o tempo respetou a proba e se fixo unha gran carreira os 11 das vías. Celebrouse por cuarta vez, a cuarta edición desta proba deportiva solidaria, os 11 das vías, organizada polo Concello de Cerceda en colaboración co Clube Atlética Silva e o albergue da estación, así como a Federación Galega de Atletismo. Lembren, é importante recalcar que parte da recadación, gran parte da recadación desta carreira vai íntegramente, a Endaina vai íntegramente a proba de 11 km, gran parte dela é doada á Asociación de Cancro Infantil e Xuvenil de Galicia, ASANOG. Estes foron, imos a recordar quenes foron os gañadores nesta carreira, que ademais tiveron premios en metálico. Na proba xeral de 11 km o vencedor foi Pablo Otero Fariña, na categoría masculina, e na categoría femenina Karina Yevtushenko. Na categoría sub-10 o vencedor foi Miguel Juncaliste e a vencedora Paula Campos Agrelo. En sub-12, vencedor Oliver Jalet Ruiz e vencedora Nagore Villar Campos. E sub-14, vencedor foi Antonio San Martín Tenreiro e a vencedora Noa Vales Boquete. Sub-16 e 18, destacar a vitoria de Martín Demetrio Villar Campos. Así que estes son os gañadores, que lembren a importancia da proba principalmente é a solidaridade, unha andaina con moitísima xente, superaban as 400 persoas na andaina, na que tamén colaboraron con esta asociación de axuda contra o cancro infantil e unha carreira de 11 km que constou de tramos de terra e de asfalto e que se fixo en tempos moi bons para aqueles que evidentemente competían por quedar entre os primeiros. Promocionas así tamén a Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle e o albergue da estación, donde se centraba prácticamente todas as probas con saída e chegada ali. A andaina, que non era competitiva, anduveron baixo o lema Un paseo pola vía. Tamén hubo probas adaptadas para as diferentes categorías de menor de idade. Contaban con habituallamento, contaban con servicio de duchas, xogos tradicionais, etc. Recordar que ao final hubo unha entrega de premios donde estiveron presentes por parte do Concello de Cerceda o concelleiro de Deportes Óscar Golán, que se encargou da organización, e tamén estivo Jesús Rama, Silvia Lois e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que disfrutaron desta proba, ou igual que disfrutaron todos, tantos que fixeron a andaina como os que fixeron a carreira. Insistimos, unha nova edición, era a cuarta edición e todo indica que se seguirá facendo e cada vez con máis éxito de organización e de participación.
Deixamos atrás a carreira para falarlles agora da piscina climatizada, da renovación da plaza nos cursiños de natación, porque está aberto o plazo ata o próximo día 15 deste mes de maio, é dicir, hasta que remate esta semana, está aberto o plazo para renovar plaza aqueles que queiran manter o día e a hora da temporada na que pasou xa. Para os que queren nova plaza ou cambiar de día e de hora, teñen dende o 18 ata o 29 de maio para facelo. E logo xa durante todo o mes de xuño hai que formalizar a inscripción no rexistro do Concello, ou ben pola sede electrónica tamén, se o desexan. Todos os que estén pendentes de renovar o DNI, que sepan que poden facelo en Cerceda o venres 5 de xuño, venres 5 do vindeiro mes de xuño, se pode renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Tan só teñen que solicitar cita, anotarse nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. Ali daranlle información e plaza para ese día, para o venres 3 de xuño, para renovar o DNI en Cerceda. Falámosles agora de máis festas patronais, as festas en Encrobas, que xa teñen cartel e que van a ser a fin de semana do 22, 23 e 24 deste mes de maio en Pontoxo. En canto ao cartel en sí, xa comeza o venres 22 con unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O sábado 23 hai misa solemne a 1 na honra Virxen da Peregrina e sesión vermú e verbena a cargo do grupo Tic Tac. O domingo, día 24, hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Eso para as festas de Encrobas, pero esa fin de semana tamén teremos as festas do Espírito Santo. Unhas festas do Espírito Santo que tamén xa publicaron o seu cartel e que vai a ser tamén os días 22, 23, 24 e 25 deste mes de maio. Comenzarán xa o venres 22 con unha gran verbena con discoteca móvil CDC e a orquesta París de Noia, unha das máis importantes do panorama galego. O sábado, día 23, continuará as festas do Espírito Santo na Silva, tamén con unha verbena a cargo da discoteca móvil Impacto, co DJ, en este caso Nia Noe, e despois haberá tamén verbena, continuará a verbena con outra gran orquesta, con Los Satélites, eso para o sábado 23. O domingo 24 haberá pasarrúas xa coa charanga Bebe Mais, haberá tamén en este caso unha sesión vermú, donde será unha sesión vermú infinita, donde estará tamén a charanga Bebe Mais, haberá tamén actuación da Orquesta Atenas, eso será o domingo 24. O luns, propio día do Espírito Santo, día 25, luns día 25, volverá a haber festa con unha misa a 1 da tarde, e un gran xantar popular no campo da Feira da Silva, o quinto xantar popular do Espírito Santo. Haberá carpa para poder disfrutar delo e haberá tamén sesión vermú e de tarde co Trío Alborada, organizado pola Comisión de Festas do Espírito Santo en colaboración co Concello e cos comerciantes e os veciños. As festas do Espírito Santo xa tamén teñen cartel. Continuamos agora para falarlles das axudas á natalidade, porque o Concello volveu a convocar estas axudas da natalidade que se corresponden a un pago único de 300 euros por fillo nacido ao longo deste ano, en concreto por fillos nacidos por adopción ou acollemento dende 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Se está nesa franxa de tempo, poden pedir esta axuda, esta solicitude. O prazo para solicitala é ata o 30 de este ano, 30 de novembro deste ano. Poden solicitala ou ben presencialmente no rexistro na planta baixa ou poden facelo pola sede electrónica en www.cerceda.org. Repasamos o calendario da fin de semana de todos os resultados, destacando un por enriba de todos, que é o ascenso do equipo infantil.
se xa con anterioridade ascendera, xa fai varias xornadas o equipo cadete do Atlético Cercedense, tocou o turno esta fin de semana, última xornada o equipo infantil, que xa subiu a segunda e a segunda brillantemente, mantivo esa segunda posición e ademais con un bo resultado, con un resultado amplio e, de novo, felicitar o equipo infantil polo seu brillante ascenso de categoría despois de unha longa temporada. Pois, ademais deles, houve máis resultados. Por exemplo, na primeira categoría Galicia, o Queixas perdeu contra o líder Arzúa, que se xoga o primeiro posto e ascenso, Arzúa 5, Queixas 0. Aguantou ata o descanso Queixas con un resultado pola mínima. Na segunda metade o Arzúa pois meteu varios goles. Eso foi na xornada de onte. Un Queixas, insistimos, que xa fixo unha gran temporada, xa prácticamente rematando na mitade da clasificación, mantendo esta difícil categoría na que debutaba este ano neste grupo da Costa da Morte de Santiago. Na terceira categoría Galicia, pois o cercedense fixo o seu traballo, vencer fora, pero tamén o fixo o Bergantiños B, así que queda aí as pensas nesa posición que non entra no ascenso e queda por un só posto. Mesía 1, Atlético Cercedense 4, aínda queda unha xornada por disputarse, e venceu o Atlético Cercedense con 2 tantos de Barreira e 2 de Bruno. O Samartiño perdía na casa por 0-2 contra un dos equipos de parte alta da clasificación. Samartiño 0, Bisantoña 2. E o Rodís perdía pola mínima na casa, Rodís 2, Coirós 3, o descanso chegaba 1-2, comenzaba 0-2 perdendo Rodís, conseguiu empatar o encontro a 2 e na parte final o equipo do Coirós conseguía a victoria, os tantos do Rodís, de Felipe e de Ría. Non houve xornada no fútbol femenino e os xuveniles perdían na casa contra o Calasanz B, Atlético Cercedense Xuvenil 0, Calasanz B 4. Os cadetes que están na Copa gañaron claramente, Curtis B 0, Atlético Cercedense Cadete 5, cos tantos 3 de Iago, un de Arón e outro de Hugo. E os infantís, como decíamos, pois gañaban a domicilio o Carral B 1, Atlético Cercedense 7. Con ese resultado pechaban a Liga con un ascenso matemático de categoría a segunda categoría. Noraboa, o equipo infantil. Os tantos foron 2 para Luís, 2 para Alex, 2 para Sergio e outro para Asier. Noraboa, o equipo infantil. Os alevíns perdían a casa, Atlético Cercedense Alevín 0, Payosaco 4. Os benxamíns vencían pola mínima na casa, Atlético Cercedense Benxamín 1, Unión Campestre 0, e os prebenxamíns perdían na casa, Atlético Cercedense Prebenxamín 0, Payosaco 2. No fútbol de veteranos, o San Martiño perdía o seu primeiro partido de Liga, cando prácticamente xa remata a Liga. San Martiño 1, Campanal de Loureda 2. Primeira derrota en toda a temporada de un San Martiño campeón e ascendido xa de categoría dende fai xa 2 xornadas. Pola súa parte, o Cerceda de veteranos perdeu en Narón 6, Cerceda de veteranos 0. Na segunda B de veteranos, Piadela 3, Rodirs 2, cos 2 tantos de Roberto Carlos. Por último, en canto tempo, a inestabilidade atmosférica seguirá sendo protagonista durante toda a xornada de mañán, polo que comenzaremos cunha xornada mañán pola mañán de intervalos de nubes e algunhas chuvias. As nubes de evolución irán medrando nas zonas de montaña. Pola tarde podería haber chubascos máis xeralizados, ocasionalmente acompañados de aparato eléctrico e de sarabia. As temperaturas non terán cambios significativos, os ventos sopran frouxos variables pola mañán, tomando unha componente norte a partir do mediodía. Pois con este tempo revolto rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción de que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.